Desde a Idade Media ata a actualidade, Monterrei agarimou as súas cepas ata conseguir uns caldos capaces de competir nun exixente mercado. Dona Branca, variedade autóctona, Treixadura e Godello proporcionan aromas afroitados, aromáticos e florais aos viños brancos. Mencía, Merenzao e Araúxa, con aromas afroitos do bosque, unha intensa cor e óptima acidez, permiten que incluso os tintos poidan ser sometidos a un avellentamento en madeira. Tradición e modernidade conxúganse no cultivo das viñas de Monterrei. Desde as ancestrais formas baixas ata o cultivo máis moderno e xeneralizado en espallero ou aramado, que fai que a produtividade vitivinícola sexa maior. Moitos son os cuidados que precisan as mimadas viñas de Monterrei: a cava, a vima, a mirlla ou poda, o sulfatado, a esfolla, a limpeza das bodegas, ata que por fin, a mediados de setembro, comeza a vendima, e os acios, mansos, deixanse arrancar polas expertas mans dos vendimadores e caen vencidos nos culeiros, para seren esmagados nas bodegas, dando comezo a un proceso de elaboración lento que dá como resultado os excelentes caldos das vizosas terras de Monterrei.